O Partido Socialista pon sobre a mesa as súas peticións para apoiar os orzamentos do 2024 en Pontevedra. Trátase dun decálogo que suma 6.600.000 euros. O que nos propoñemos é simplemente un 38%, incorporar un 38% de medidas do Partido Socialista a ese capítulo 6, que, por outra banda, se tivese habido un goberno de coalición en Pontevedra, sería o que representaría o Partido Socialista nese goberno de coalición hipotético. Dúas das propostas refírense a cuestións que ata o momento contaron coa oposición frontal do BNG. Dunha banda, converter a Avenida Raíña Vitoria nunha rúa de plataforma única, permitindo o paso restringido de vehículos. Da outra, renovar o chan da Alameda para acoller a feira ambulante semanal. Cuestións para as que piden 2,5 millóns de euros e 420.000 respectivamente. Nós non temos liñas vermellas neste acordo, simplemente o que non nos vai poder dicir é que non porque non. Si algo non se pode facer, haberá que demostrar por que non se pode facer, que imposibilidade orzamentaria, legal, de calquera tipo hai para que iso non se poda facer. Eso que temos que discutir co BNG e nós aí non somos sectarios, nin somos túzaros, nin terqueamos ata o extremo. Aplicar a primeira anualidade da nova relación de postos de traballo e incrementar o persoal da área de benestar social, duplicar o orzamento anual para o mantemento dos colexios públicos e aumentar o contrato de pequenas obras para acondicionar as vías do rural son outras das medidas que reclaman os socialistas para apoiar as contas municipais. Por tanto, ser coherentes co que prometimos, ser coherentes co que escribimos no noso programa electoral e ser coherentes co que levamos facendo durante estes meses de mandato municipal. En segundo lugar, significa ser coherentes tamén coa maioría do pleno, coa maioría da cidadanía que entendo que secunda estas 10 propostas e, sobre todo, significa tamén unha cuestión que é a que eu creo que distingue o Partido Socialista do resto de formacións políticas do Concello de Pontevedra neste mandato, que é a vontade de facer gobernable a cidade. O decálogo tamén contempla 180.000 euros para redactar os proxectos da estrategia Pontevedra Flúe, 510.000 pro destape do Gafos e a Vía Verde Pontevedra Portas, ou 700.000 euros para construir un sistema urbano de drenaxe sustentable para evitar os asolagamentos na rúa Pai Fernando Olmedo. A mellora de zonas verdes en Monteporreiro e a actualización do pagamento das subvencións ás entidades deportivas completan as demandas socialistas.